Ola, benvidos á grabación da miña próxima peza, e eu son Félix Fernández. Félix, en que estás metido agora mesmo? Bueno, pues estamos grabando o meu próximo vídeo que se chama Materialización para a Eternidade. É unha peza de vídeo que vai falar sobre os sobre unha estrela mediática mundial e global. Bueno, conta a historia de ese personaxe que chega á cúspide do máis e o seu declive. Un narrador, unha voz en off que fala dun pretérito imperfecto, dun tempo pasado. É unha cousa bastante atemporal, ainda que ten unha estética bastante contemporánea. En os teus traballos sempre, ti xa anunciabas, mesturas un pouco pois a fotografía, a escultura, e ti mesmo como elemento, non? Sí, cando meus pais fai moitos anos me dixeron que quería facer, eu dixenlle ou arte dramático ou belas artes. Entón, eu creo que naturalmente a miña vida vai me dando respostas, bueno, pois, as dúas disciplinas van confluindo, non? E non se plantexa máis dificultade ser obxecto e suxeito nos teus traballos? Sí, plantexa moitas dificultades, o que pasa que, sinceramente, é o que me piden as pezas. A veces penso, é si gravar a outra persoa e tal, pero é que o placer de estar tamén aquí é non só o placer, é como unha necesidade. Pero a música ten importancia nos teus traballos. Moito, moito. Moita importancia porque realmente é parte fundamental. Podemos dizer que hai moitas constantes que se repiten. Sí. Por exemplo, a solidade, un certo desgarro, unha certa... Contido, un desgarro contido sempre. Sí. Unha certa sensación trágica, pode ser. Sí, sí, pode ser. Algo que creo que está aí naturalmente, tampouco ha podido, non ha podido evitar. Pero, bueno, estou intentando facer traballos un pouco máis lumínicos. Non creo que non señan lumínicos, o que pasa é que sí que tendo a ir hacia algo máis dramático, un pouco denso a nivel de contidos, pero, bueno, é o que me... Non controlo ao 100% estas cousas. Cada traballo ten unha linguaxe prácticamente diferente, ainda que si se parece, e faigo múltiples colaboracións, entón, casi sempre hai algo diferente. Ahora mismo estou despido porque realmente o traballo... Eu pensei en cousas para vestirme, pero o único fai referencia moitísimo á escultura clásica e tal, que vou vestir. Neste caso, eu o que quería era como un persoaxe que fixera referencia a un prototipo. Un texto sempre axuda. Creo que na arte contemporánea temos unha función que tamén educará a xente a poder entender as cousas. Eu non son dos artistas que pensan que, ah, non, é que si non entendes o meu discurso. A mí gustame acercarme a xente que non teña unha cultura grandísima de visual, tal, e poder que teña emocións. A cousa máis fantástica que me pasou foi ver a unha velliña de, non sei se tiña 80, 90 anos, que veu unha vez a unha exposición miña, e veu co bastonciño vestida de negro e todo, unha mulleriña tradicional galega, e díxome, o que acabo de ver, sinto cousas moi fortes. A mí eso é o máis. Ou ver a meu abuelo chorar con unha foto. Que sinto? E digo, uau, se o meu abuelo pode sentir con isto, sabes, eu que sei. A linguaxe da arte, eu creo que ten que ser bastante universal, non ser unha cousa moi encorsetada que faiga que só a élite
pueda entender lo que tú quieres transmitir. Las tuas apostas son arriscadas, ¿no? Son arriscadas, pero yo creo que sí que ahí no tengo una lenguaje especialmente elitista. No me interesa. Arte significa para canalizar muchas cosas que no se pueden decir a veces con palabras o son cosas pues, más, un poco más complejas del interior, ¿no?